Pois, hola de novo a todas, hola a todos. Imos continuar a xornada co terceiro relatorio desta xornada. Imos saludar a Serafín González, presidente da Sociedade Galega de Historia Natural, que nos vai falar sobre a controversia da non catalogación como especie vulnerable da camariña, Corema album. Moi bo día, Serafín. Bo día. Para os que non coñezades a Serafín é doutor en Ciencias Biolóxicas, é investigador científico do CSIC, está adscrito ao Instituto de Investigacións Agrobiolóxicas de Galicia dende xaneiro de 1993, do que foi vicedirector entre os anos 1998 e 2004. É director dende 2004 ata 2008. Serafín é investigador en 22 proxectos de investigación e autor de 78 artigos en revistas científicas e 26 capítulos de libros, tendo escrito xa 4 libros, unha entrada en enciclopedia e sendo ao mesmo autor de 24 publicacións sobre o medio natural galego. Serafín foi director de 5 teses doutorales e 2 teses de licenciatura. Foi vogal da Delegación de Ourense da Sociedade Galega de Historia Natural entre os anos 80 e 94, accedendo á presidencia en maio de 1995, cargo que ocupa na actualidade. Pois nada, pouco máis que engadir e tes a palabra, Serafín, escoitámoste. Moitas gracias, José. Bueno, vou a compartir a pantalla con a presentación sobre a catalogación da camariña de Corema album como especie vulnerable, que é unha petición que fixo a Sociedade Galega de Historia Natural. Corema album originalmente non se chamaba así, sino en Petrum album, e mesmo estaba noutra familia, unha familia das empetráceas. Logo cambióse o nome a Corema album e hoxe considérase na familia das ericáceas, é dicir, das uces, para que nos entendamos. A etimoloxía da palabra, do nome científico, xa nos indica moito sobre esta especie, porque corema ven do grego corema, que significa precisamente vasoira, polo uso que se daba aos seus ramos que manteñen a folla durante moito tempo e se poden empregar moi ben como vasoira, precisamente, é unha das utilizacións tradicionais. E o nome álbum ven pola cor dos seus froitos comestibles que se teñen utilizado tradicionalmente en moitos lugares de todo o seu ámbito de distribución. De onde nos ven este interese ou esta preocupación pola situación da camariña? Bueno, a camariña é un endemismo das costas atlánticas, ibéricas e das Illas Azores. Hai un rexistro arqueolóxico do Paleolítico nunha cova en Alicante, o que nos pode estar a indicar que precisamente desde esa época houve unha retracción das súas poboacións ou a súa desaparición nas costas do Mediterráneo. En esta imaxe se ve que se estende dende Cádiz ata o norte da provincia da Coruña, que é o límite da súa área de distribución. É un endemismo, por tanto, característico da nosa terra. O noso interese ou a nosa preocupación ven dos tempos do noso tristemente desaparecido compañeiro Xavier Sóñora, en Ferrol, que xa no ano 1994, na revista Braña, precisamente a primeira revista científica publicada en galego pola Sociedade Galega de Historia Natural, xa amosaba a súa preocupación pola situación da camariña en Galicia. Xa salientaba que como testemunha da súa presencia aínda persisten moitos topónimos que fan alusión á súa anterior abondosidade, mesmo en localidades onde hoxe xa desapareceu, tanto en Galicia, por exemplo, na Pobra do Caramiñal, como en Portugal e no sur de España, a zona de Camarina, en Cádiz. Insisto, xa hai 25 anos, 26 anos, Xavier Sóñora salientaba que a camariña era unha especie en regresión en Galicia e que deberíamos de protexela, xa que está relegada a un par de poboacións importantes e outras poucas moi pequenas. A raíz desta situación, hai 3-4 anos, precisamente o delegado da Sociedade Galega de Historia Natural en Ferrol, o noso compañeiro San Silvar, amosou nunha xunta directiva da sociedade a súa preocupación porque seguía degradándose a situación da camariña precisamente nas poboacións do norte da provincia da Coruña e preguntaba que podíamos facer ao respecto. Bueno, pois nese momento indiquelle que como membros
do Observatorio Galego da Biodiversidade e como entidade adicada ao estudio, divulgación e defensa do patrimonio natural, podíamos propoñer a súa catalogación. E daquela o que fixemos foi unha búsqueda de toda a información científica disponible na que basear a nosa petición. Porque cando se publicou o primeiro catálogo galego de especies ameazadas, alá polo ano 2007, que incluiu 74 especies en perigo e 125 vulnerables, non estaba a camariña, malia eses estudios que só indicaban desa biosoñora, e cando se actualizou o catálogo en agosto de 2011 e que se engadiron outras 5 especies na categoría de vulnerable, en ningún dos casos a Xunta de Galicia considerou oportuno incluir a Corema album nalgúna das categorías de ameaza. Precisamente por isto, en esta situación, surde esa iniciativa de plantexar a Consellería de Medio Ambiente, Territorio e Vivenda, que foi a comezos de xaneiro do ano 2019, que a Sociedade Galega de Historia Natural dispunha de información científica e técnica, froito desa revisión bibliográfica, acerca da situación de ameaza de Corema album. Polo tanto, solicitábamos a súa inclusión como vulnerable no catálogo. Cubriuse o formulario, o anexo 5, para solicitar a inclusión. Hai unha serie de criterios en base aos cales se pode pedir a catalogación dunha especie. Nos consideramos que a información científico-técnica disponible permitía afirmar que a camariña cumplía unha boa cantidade de requisitos, é dicir, os criterios A1, A2, B1, B2A, B2B, B2C, B2D, D e F, e tamén, probablemente, ainda que non había certeza, os criterios C1 e C2 para a súa inclusión como especie vulnerable no catálogo galego de especies ameazadas. Imos a ver, un por un, cales son eses criterios nos que se baseaba a petición da Sociedade Galega de Historia Natural. O primeiro son os declives, son os criterios tipo A, que se basean nun declive da poboación. O catálogo exixe que se cumpla algún dos seguintes subcriterios. O primeiro deles é que, alo menos, teña reducido a poboación nun 20% nos últimos 50 anos. Ou ben, que unha vez avaliados os factores que ten actualmente de ameaza, e tendo en conta as medidas de conservación que se adopten, se estime que podería continuar diminuindo no futuro no redor dun 20% nos próximos 20 anos ou 5 xeneracións. Estes son os criterios tal e como están descritos no catálogo. Pois ben, dende hai un cuarto de século, todos os botánicos levan advertindo do declive das poboacións da camariña, non só en Galicia, sino tamén no resto da súa área de distribución na Península Ibérica, é dicir, a costa atlántica de España e Portugal. Tanto eso como a necesidade xa apuntan de investigar novas metodoloxías que permitan a súa propagación para poder garantir a súa conservación no futuro. Entre eses artigos, como xa falábamos hai un momento, pois ese, en certa medida pioneiro do noso compañeiro Xavier Soñora no ano 1994, que xa salientaba esa situación delicada da especie en Galicia. E moito máis recentemente, outro compañeiro noso na Sociedade Galega de Historia Natural, o doutor Jaime Fagúndez, que salienta que históricamente a súa presencia na zona de Ferrol era maior, eses estudos que fala do traballo do botánico José Alonso López, e a súa desaparición en determinadas localidades na contorna de Ferrol. Por lo tanto, hai un declive non só nos últimos 50 anos, sino nos últimos 100 anos na área de distribución en Galicia. Pero máis alá de Galicia, por mirar outra zona dentro do Estado español, en Andalucía, malia manter unhas poboacións moito máis grandes que en Galicia, a Xunta de Andalucía a ten catalogada como unha especie vulnerable. Por lo tanto, o criterio A1 debería de estar ben coberto e a probabilidade de que continue disminuindo, é dicir, o criterio A2 nos próximos 20 anos
tendo en conta os factores de ameaza que se manteñen, que son, nomeadamente, a desaparición do seu hábitat por urbanización, pisoteo e presencia humana, é probable que iso aconteza. O seguinte bloque de criterios para solicitar a catalogación son os de criterios B, que se refiren á súa área de distribución. Entón, pode ser que a área de presenza estimada diminuiu nun 50% nos últimos 50 anos ou que a súa área de ocupación se reducira nun 25% no mesmo período, sempre cando cumpla ademais algún dos seguintes subcriterios. O primeiro deles é que a súa área de presencia estea fragmentada ou en proceso de fragmentación, ou que se teña documentado un descenso continuo da súa área de presenza, da súa área de ocupación, da superficie ou a calidade do seu hábitat ou do número de localidades. De novo, as evidencias científicas nos artigos publicados apuntan a que se cumplen estes criterios e salientando simplemente algunhas desas frases publicadas, por Soñora no ano 94, fala dunha desaparición ou declive en lugares onde antano era abondosa, e di que é unha especie en regresión. Parra e colaboradores no ano 2000 salientan que a súa desaparición no litoral é generalizada. Clavijo e colaboradores nos anos 2002 e 2003 fala de que as poboacións de Galicia, da Foz do Miño, de Algarve e de Cádiz están fragmentadas e ás veces reducidas a uns poucos individuos vellos. Gil López e colaboradores nos anos 2011 e 2018 salientan que a especie sufriu un considerable retroceso. Oliveira e Dale, no ano 2012, salientan que únicamente hai 3 grandes poboacións nos 3 grandes sistemas dunares da Península Ibérica, que son no Parque Nacional de Doñana, dunas de Matalascañas e de O Asperillo, na zona de Sá en Portugal de Sinés Troia, e outra zona portuguesa que é o treito entre Nazaré e Ovar. Mentres que o resto das poboacións son discontinuas e desconectadas entre unhas e outras. E tamén moi recentemente, Álvarez Cansino e colaboradores salienten que hai unha retracción da súa área de distribución e unha fragmentación das poboacións. Por lo tanto, temos 1, 2, 4, 6, 7, 8 citas nos últimos anos que falan precisamente de que hai unha diminución da área de presencia e da área de ocupación e que hai unha fragmentación continua con a perda de localidades con extincións locais. O seguinte bloque de criterios no catálogo galego de especies ameazadas é en función do tamaño da poboación, que debería de cumplir algún de 2 subcriterios. Que a poboación que se mantén actualmente sexa menor da metade da que se estima que podría ter nunha situación favorable, si que se pode estimar, ou ben que o número de exemplares maduros tamén sexa inferior á metade dos que poderían existir de acordo coa capacidade de carga do seu hábitat. Lamentablemente, non hai informacións fidedignas sobre o estado actual da poboación nin a súa evolución recente. Iso era o que nos salientábamos nese momento, no ano 2019. Mesmo sen eses datos fidedignos, pódese afirmar sen total certidume que cabe sospeitar que se cumpren os criterios C1 e C2 tendo en conta os declives poboacionais e de retracción da súa área de distribución sinalados por todos os autores antes mencionados que tratan o estado de conservación da especie. As evidencias non son rotundas, pero todo apunta a que tamén se poderían cumplir estes criterios. Xa no cuarto grupo están as propias características da especie, do taxón, que pode ser que teña uns efectivos ou unha área de ocupación moi reducida ou que polas súas propias características biolóxicas eso supoña uns factores de ameaza futuro. Por exemplo, que ten dificultades para dispersarse, que ten unhas poboacións moi fluctuantes ou que ten unha especialización ecolóxica ou unha singularidade xeográfica
que nos alerten de que esos riscos son ou poden ser maiores. Non? Pois entre eles figura que a camariña ten problemas de regeneración natural, posto que depende completamente da súa transmisión por vectores animais que precisan para quebrar a latencia das sementes, senón non son capaces de xerminar. Ademais, os estudios indican que a regeneración natural é moi lenta nos dous extremos do seu área de distribución, tanto no norte, en Galicia, como no sur, en Andalucía. Por lo tanto, hai uns problemas de regeneración que poden dificultar a persistencia da especie de cara ao futuro. Isto son un dos artigos publicados xa hai prácticamente 20 anos e que se deberán de ter en conta. Ademais, hai outros factores que son inquietantes, posto que máis de 4 de cada 5 das plántulas morren na fase de cotiledóns, é dicir, cando apenas están comezando a xermolar as sementes. E apenas 1 ou 2 de cada 100 plántulas sobreviven un ano despois da súa xerminación. Por lo tanto, se temos unha regeneración natural moi lenta, sobre todo nos bordos da súa área de distribución, isto agrava o risco de ameaza e de desaparición futura. Tanto é así que xa dende hai 5 anos hai investigadores que están intentando atopar xeitos de facilitar a xerminación ou mesmo a propagación clonal desta especie endémica que ten unha catalogación como vulnerable, como se dicen xa en Andalucía, e que mesmo hai outros de estudios que estaban interesados no seu interese comercial. O interese comercial, precisamente por eses froitos blancos, de feito, bueno, se hai tanto mercado para os froitos vermellos recentemente, pois hai unha serie de estudios que din que podría ter un nicho comercial moi importante por a súa singularidade e a súa utilización xa tradicional na alimentación, mesmo na fabricación de mermeladas. Outro dos factores inquietantes sobre a especie é que todos os datos apuntan a que o nivel de frutificación é maior nos núcleos de poboación que teñen densidades de poboación máis elevado. Isto xa se sabe dende hai un cuarto de século. Os investigadores da Universidade de Santiago de Compostela indicaban que esa frutificación era maior nas zonas onde hai maior densidade. Por lo tanto, volvemos a ter un problema de conservación precisamente nas poboacións pequenas, a súa densidade é menor, a súa frutificación vese reducida e, polo tanto, a súa propagación e a súa persistencia. Iso ten que ver co que se salienta en moitos destes estudios de que determinados núcleos están feitos por moi poucos individuos e moi avellentados, porque non hai esa renovación natural. Xa, de novo, o noso compañeiro Xavier Soñor, hai 25 anos, falaba de que a camariña é sensible aos cambios climáticos e que, por tanto, que lle poderían afectar en grande medida a súa capacidade de reproducción e diseminación. Pois moi ben, máis recentemente, Álvarez Cansino e colaboradores salientaban que a especie é vulnerable ao incremento de aridez no límite meridional de distribución polo cambio climático, que ademais afecta de xeito diferente aos dous sexos. Estes artigos que se publican estamos a apuntar a unha importancia estratégica enorme de cara ao futuro das poboacións galegas, posto que son o límite setentrional de distribución da especie e, polo tanto, poderían resultar cruciais para a súa conservación a medio e longo prazo, sobre todo se as poboacións meridionais se ven máis afectadas polo cambio climático e a especie se ten que desplazar cara ao norte na súa área de distribución. O último bloque que considera o catálogo galego de especies ameazadas para justificar a catalogación de especies é o criterio de expertos. Se non hai suficientes evidencias e datos fidedignos ao respecto da especie, pódese considerar o criterio dos expertos
e todo apunta a que hai unha coincidencia entre os técnicos e os expertos na especie de que Corema album, de que a camariña se atopa nunha situación delicada e que, polo tanto, deberíamos de considerar a súa catalogación, a súa protección. Bueno, cando houve unha xuntanza do Observatorio Galego da Biodiversidade no ano 2019 para debatir por primeira vez o estudo da proposta da Sociedade Galega de Historia Natural sobre a catalogación da camariña, os representantes da Dirección Xeral de Patrimonio Natural deron dúas opcións. A primeira era que se rexeitaría a proposta neste momento porque decían que non había información suficiente e o que propoñan era adiar a decisión ata ter uns datos máis actuais. Bueno, nesas circunstancias, pois os membros do Observatorio Galego da Biodiversidade optamos por aceptar a proposta que facía a Dirección Xeral de Patrimonio Natural de adiar a decisión ata ter uns datos máis actuais. Eles se amparaban en que todos os estudios e toda a disponibilidade de información era antiga e que irían ter uns datos máis recentes. Daquela comprometeronse a que encargarían censos da camariña nas principais poboacións que se coñecían en Galicia. É dicir, no Parque Nacional Marítimo Terrestre das Illas Atlánticas de Galicia e na zona de especial conservación da Costa da Morte. Neses lugares encargaría censos contratados a especialistas, os que son os de maior tamaño e os que terían unhas maiores dificultades de censo, de avaliación, e ademais encargaría aos axentes medioambientais que se visitaran as outras zonas nas que se coñecía a presencia histórica da especie para ver se estaban ou non aínda presentes aí. Daquela elaboráronse dúas publicacións ou dous informes encargados a consultorías sobre o censo e cartografía da poboación do endemismo Corema album, como vos decía, no Parque Nacional Marítimo Terrestre das Illas Atlánticas de Galicia, e un segundo estudio con un título máis ou menos semellante de censo e cartografía desas poboacións na zona de especial conservación da Costa da Morte, por encargados a consultorías diferentes que entregaron os datos a finais do verán do ano 2019, é dicir, dende ese período, dende esa data aproximadamente, agosto de 2019, setembro, a Xunta de Galicia dispón deses informes acerca da súa situación, da situación da especie e tamén os informes das visitas dos axentes medioambientais. De acordo con esa información que a Dirección Xeral do Patrimonio Natural remitiu aos membros do Observatorio Galego da Biodiversidade 2 anos máis tarde. Se eles tiñan os datos dende o ano 2019, aos membros do Observatorio non nos foi entregado ata o mes de xullo de 2021. Ese é o tempo que pasou entre unha e outra e os datos que podemos ver neses estudios veñen a salientar o seguinte. No caso do Parque Nacional das Illas Atlánticas de Galicia, na súa introdución se salienta que no límite norte da súa área de distribución, por lo tanto, en Galicia, a súa situación comeza a ser crítica. Outra das frases que se salientan nesa introdución, insisto, dun estudio encargado pola propia Xunta de Galicia, é que dese puñado de poboacións que se coñecían antigamente en Galicia, xa desapareceron varias, nomeadamente as de Pobra do Caramiñal, de Escarabote e da Illa de Ons. Ademais,
indican e recoñecen que outras poboacións non manteñen na actualidade máis que un número moi reducido de individuos avellentados. Outra cuestión que tamén salientan e que da maior importancia é sobre a súa situación histórica no Parque Nacional das Illas Atlánticas. En 1977, Antonio Rigueiro, investigador da USC no campus de Lugo, citaba a presencia da camariña nas dúas illas Cíes. Pero a partir dese ano, todas as citas rexistradas se corresponden coa illa de Monteagudo, non habendo rastro dela na illa de Rodas. Isto é especialmente importante porque moi pouco despois dese estudio de Antonio Rigueiro, do doutor Antonio Rigueiro, as illas Cíes se declararon primeiro parque natural a comezos dos anos 80 e posteriormente foron declaradas parque nacional. O parque natural é a figura de protección de maior nivel autonómico e parque nacional é a figura de protección de maior nivel no ámbito estatal. Pois ningunha desas dúas medidas, que por outra parte están deseñadas para proteger un espazo, pero non para a conservación das especies, ningunha desas medidas foi dabondo para evitar a extinción da especie, a extinción local na illa de Rodas. Isto é especialmente importante porque un dos argumentos que manexa a Xunta de Galicia para ser reticente á catalogación de especie é que di que todas as súas poboacións están en espazos naturais protegidos, sexa o Parque Nacional ou sexa a Rede Natura 2000. Pero os datos do Parque Nacional das Illas Atlánticas nos indican que non foi dabondo esa protección do espazo. Ademais, nese estudo, as conclusións foron que hai nas Illas Cíes actualmente un pouco menos de 1.300 individuos de Corema album, de camariña, da cales máis ou menos metade e metade teñen froito ou non teñen froito. Iso podemos indicar unha proporción de sexos, porque é unha especie dioica, ten os sexos separados, pero deses case 1.300 individuos só había 16 juvenis, o cal nos está a indicar que o reclutamento de exemplares jóvenes é extremadamente reducido, ben sendo pouco máis do 1% da poboación total son juvenis. Ademais, eses datos nos indican que houve un declive de prácticamente o 15% da súa poboación nos últimos 25 anos. Se houve un declive do 15% en 25 anos, é máis que probable que o declive fosa superior ao 20% en 50 anos. O do 20% é ese, lembro que é un dos criterios de catalogación dunha especie. Menos do 20% en 50 anos, e aquí temos un 15% en 25 anos. Ademais de que hai un número moi reducido de juvenis, máis preocupante aínda que non se detectaron plántulas en ningún dos 9 transectos prospectados dentro do Parque Nacional. E que, ademais, é inquietante que hai un certo número de individuos mortos e que se nota un avance da toxeira nos últimos anos no complexo dunar, desprazando precisamente a camada. Esta é a situación no Parque Nacional Marítimo Terrestre das Illas Atlánticas de Galicia, de acordo co informe feito para a Xunta de Galicia. Con respecto a outro informe que solicitou a Consellería de Medio Ambiente, Censo e Cartografía na zona de especial conservación da Costa da Morte, aquí a situación é un pouco máis favorable para a especie. Atopáronse dúas poboacións na zona da Pedrosa, que avalían que cubre aproximadamente 4 hectáreas e media, e hai 7 poboacións na enseada de 13, que ocupa aproximadamente 50 hectáreas. Pola contra, a súa situación é moito máis preocupante en Soesto, onde hai probablemente
un só individuo que ocupa uns 70 metros cuadrados, polo tanto, a piques de desaparecer, un individuo avellentado e completamente isolado. A poboación que estiman na zona de Camariñas é de uns 55.000 individuos, tendo un intervalo de confianza amplo entre 37.000 e 71.000. Esta cifra sería aproximadamente unhas 10 veces maior que a estimación previa de IZCO e colaboradores que falaban de que había máis de 5.000 individuos, pero era unha estimación, non un censo. Neste dato se ampara a Dirección Xeral de Patrimonio Natural para decir que a situación da poboación é moi favorable, pero está comparando dous datos completamente diferentes. Un era unha estimación feita por uns investigadores que non estaban calculando o tamaño da poboación e outra é un censo feito sistemáticamente. Pero, bueno, de todos os xeitos, neste segundo estudio se nos indican outras cousas moi importantes. Bueno, aquí tedes unha imaxe da enseada de 13, a famosa duna rampante, e aquí vedes nesta imaxe un poquinho máis resaltado pois como ocupa os núcleos poboacionais, estas zonas máis marcadas, máis escuras, na trasduna que están ocupadas pola Camariña. Sospeito que probablemente esteades a ter unha interferencia de son que está entrando porque pasa un grupo de xente con megafonía pola rúa. Entón, pedimos disculpas por esta interrupción allea aos organizadores. Cousas do directo, Serafín. Quedanche 5 minutiños. Vale. Xa baixou un poquinho o sonido. Vale. Neste estudio, pese a atopar esa poboación, o que indican son dúas cousas moi importantes. Unha é a recomendación. Recoñece que a situación de conservación da Camariña é preocupante e que poden existir indicios de que se está a reducir considerablemente ao ter desaparecido ou a piques de desaparecer. E piden que esa poboación máis importante na enseada de 13 Cabo Veo debería de considerarse que se declarara unha reserva natural estricta de acordo cos estudios da Unión Internacional de Conservación da Natureza. Ademais, amosan esa preocupación polo uso público crecente nesta zona, precisamente polo que hai a promoción da Ruta dos Faros e que vedes que precisamente atravesa a poboación máis importante de Camariña que hai en Galicia e un dos riscos é o pisoteo e a destrucción dos exemplares jóvenes que dificulta a súa regeneración. Bueno, pois de acordo con toda esta información, a conclusión da Dirección Xeral de Patrimonio Natural é que propón non aceptar a solicitude de incluir a Camariña no catálogo galego de especies ameazadas e, en xullo deste ano, consulta polo procedimento escrito aos membros do Observatorio Galego da Biodiversidade. É un deses xeitos que se pode facer, visto a situación da pandemia, en vez de facelo de xeito presencial, foi polo medio escrito. O 1 de xullo, a Dirección Xeral dá un prazo de 10 días para que os vogais do observatorio voten por correo electrónico. Curiosamente, ao representante da Sociedade Galega de Historia Natural se lle impide a votación nesa rolda, supostamente alegando que sería incompatible co artigo 23.2 da Lei de Procedimento Administrativo e que, polo tanto, que se debería de abster. Pero a Lei do Réxime Xurídico do Sector Público di que só teñen que absterse as autoridades e o personal ao servicio das administracións que actúen como tal. E eu non son personal da Xunta de Galicia e non actúo como tal nese observatorio, sino en representación dunha asociación. En calquera caso, a resposta que agora deu a Xunta é que non era en aplicación do artigo 23, senón que era en aplicación do artigo 19, e que como teño interese, non podo votar nesa rolda. Tamén resulta curioso que non se deixe votar por interese na conservación a un representante no Observatorio Galego da Biodiversidade.
se non tivese interese na conservación, non debería de estar nese observatorio. O mellor é o que lle acontece a algúns representantes da Xunta de Galicia que non deberan de estar nese observatorio. En aplicación dese regulamento, a Dirección Xeral abre un novo prazo de 48 horas para que os vogais votasen por correo electrónico e, curiosamente, malia que non está contemplado no propio regulamento, o 14 de setembro a Dirección Xeral solicita aos vogais do observatorio que antes do 30 de setembro dean unha aclaración de por que piden a catalogación e que justifiquen técnicamente por que se debe de incluir ou non, cando realmente eso non é a tarefa dos observatorios, dos membros do observatorio, que non teñen por que ser expertos, eles están opinando en función da información recibida por parte da Sociedade Galega de Historia Natural e por parte da propia administración. Entón, está a pedir algo que non se deberá de pedir e cun prazo así de breve. Despois de pedir todo iso con esta urxencia, malia o que establece a normativa que regula o Observatorio Galego da Biodiversidade, 2 meses despois de ter rematado o prazo, a Xunta de Galicia aínda non remitiu a acta aos membros do observatorio, que é o que debería de ter feito. Por que? Bueno, pois porque se ven a Camariña non ten quen a queira, polo menos nos órganos directivos da Xunta de Galicia, sí que ten quen a queira no Observatorio Galego da Biodiversidade, posto que podo adiantar que todos os membros, todos os vogais que non dependen da Administración Autonómica e que están no Observatorio Galego da Biodiversidade votaron a favor da súa catalogación como especie vulnerable. Por iso, probablemente, a Xunta se está facendo a remolona en remitir a acta, porque vai a quedar retratada só cos votos en contra da Dirección Xeral e os votos a favor de todos os expertos e vogais do Observatorio Galego da Biodiversidade, que sí queremos a Camariña e a queremos protexer como vulnerable. Todo isto. Moitas gracias. Moitísimas gracias, Serafín. Superinteresante todo o que nos contache sobre a Camariña e parece ser que sí que é certo que hai xente que non parece que non quere a Camariña aquí na nosa terra. Unha mágoa.